O misterio dos fareros das Flannan. Un misterio sen resolver. Desapareceron sen deixar rastro. O misterio da desaparición dos fareros da Flannan Isles Lighthouse é un dos casos máis inquietantes do mar. Pasou en decembro de 1900 nas illas Flannan Isles, un pequeno arquipélago salvaxe no Atlántico Norte. O que aconteceu? 3 fareros traballaban no faro da illa principal, Eilean Mor, James Ducat o principal, Thomas Marshall, Donald MacArthur. O 15 de decembro de 1900, un barco que pasaba notou algo raro. O faro estaba apagado. Iso era moi grave, porque debía estar sempre aceso. Días despois chegou o barco de mantemento, o Hesperus, co relevo dun farero chamado Joseph Moore. O descubrimento. Cando Moore chegou á illa atopou cousas moi extrañas. A porta estaba pechada, dentro todo estaba ordenado, a mesa preparada para comer, un reloxo parado, unha cadeira caída coma se alguén marchase con presa, pero non había nin rastro dos 3 homes. No exterior había sinais curiosos. Un abrigo impermeable faltaba, os outros 2 estaban dentro. Na zona dos cantís había danos enormes provocados por ondas gigantes. O diario do faro. O diario do faro. O diario oficial tiña anotacións moi raras, feitas por Thomas Marshall. Falaban dunha tormenta terrible. Dicía que Donald MacArthur estaba chorando. Algo moi raro, porque MacArthur era coñecido como un home duro. A última anotación dicía algo como... A tormenta rematou. Deus está sobre todo. Pero o misterio é que os rexistros meteorolóxicos indican que non había tormenta eses días. A explicación oficial. A investigación dirixida por Robert Muirhead concluíu: unha onda xigante golpeou os cantís. Un dos fareros baixou para asegurar equipamento. Os outros foron axudalo. Outra onda enorme arrastrounos ao mar. Nunca apareceron os corpos. Teorías máis escuras. Teorías máis escuras. Co tempo apareceron moitas hipóteses. Onda monstruosa inesperada. Pelexa entre os fareros. Secuestro por barco descoñecido. Criaturas mariñas ou fenómeno paranormal. Lendas celtas das illas. As Flannan Isles xa tiñan fama de lugar sagrado e misterioso antes do faro. Curiosidade. Este caso inspirou libros, documentais e incluso a película de Vanishing. A pista esquecida do misterio. Cando chegou o barco de mantemento Hesperus, o relevo
Joseph Moore subiu ao faro Flannan Isles Lighthouse. El foi o primeiro en entrar e contou algo que lle provocou un medo moi forte. O que Moore dixo. O que Moore dixo. Segundo o seu relato, chamou polos 3 fareros. O eco devolvía o seu propio grito. E, durante uns segundos, sentiu como se alguén o estivese observando dentro do faro. Non había ninguén. Pero Moore dixo que o lugar tiña un silencio antinatural. Outro detalle raro. Os pescadores das illas próximas contaban algo curioso. Antes da desaparición, ninguén quería pasar a noite nas Flannan. As illas eran consideradas lugares sagrados polos antigos pastores. Crían que alí vivían espíritos do mar. O máis inquietante. Espíritos. O máis inquietante. Durante séculos, os pastores que levaban ovellas ás illas tiñan unha regra. Nunca quedaban a dormir alí. Sempre regresaban ao continente antes da noite. Nunca quedaban a dormir alí. Sempre regresaban ao continente antes da noite. Por iso, cando se construíu o faro, moitos locais dixeron que non era boa idea vivir permanentemente nesas illas. Unha coincidencia curiosa. Unha coincidencia curiosa. A illa principal chamase Eilean Mor, que en gaélico significa a Illa Grande, dedicada a Saint Flannan, un santo antigo asociado a lugares illados e misteriosos.